Finalmente sí, Bar Celeste europeo, Bar Celeste live, despois desa vitoria do Celta en Salónica ante o PAOK por 1-2 que ben poderían ter sido máis realmente, un resultado que puido ser moito máis amplo porque o Celta xogou un moi bo partido, sobre todo na primeira metade, pero bueno, gran resultado neste playoff do CAO na ida, nesa tumba grega, esa tumba en Salónica da que o Celta consigue non somente sair vivo, senón sair nunha moi boa situación para levarse esta eliminatoria e seguir a vindeira rolda. Estamos en directo pouco despois do asubío final deste encontro e xa preparado no sur de Suecia o noso amigo colaborador do Bar Celeste moi celtista, o noso amigo Cumbias. Joaquín, que tal, Joaquín? 1-2. Imos. Que tal, Antón? Como estás? Bueno, perdonade a interrupción do directo de antes. Foi unha chamada con Jorge Méndez. Estamos negociando a fichaxe de Fer López polo equipo. Bueno, xa sabes que con certas persoas eu non falo, así que... Vale. Pero bueno, sí. a lo menos non en... a intermediarios por medio. Non en público, así que, bueno... Pues sí. Sí, no, realmente Fer López ese é o xogador, esa sería a fichaxe perfecta para o Celta da tempada vindeira, un xogador que realmente nunca teria que ter saído do equipo, pero bueno, diso xa falamos e xa falaremos no futuro, porque hoxe hai que falar deste PAOK 1, Celta 2 e o Celta nunha situación magnífica para pasar a seguinte rolda, bueno, continuar vivo en Europa e realmente, Joaquín, neste partido o Celta viuse realmente vivo, sobre todo na primeira metade. Sí, non é doado. É certo que eu falei moito con Antón durante o partido, bueno, hai temas a tocar e tal. Estadísticamente é certo que estiven cotexando datos agora e non foi un baño estadístico do Celta, non? A posesión estivo máis repartida, quizáis máis do equipo local, ocasións creo que danlle 2 ao PAOK, ocasións claras danlle 2 ao PAOK que 4 ou 5 ao Celta, pero a mí ten unha sensación de que o Celta era moito máis equipo que o PAOK, sinceramente. Foi un pouco, sobre todo a primeira parte, a min decepcionoume un pouco, para ben, o sea, para o noso proveito, a pouca presión do equipo grego, a súa circulación lenta, o seu estilo casi parsimonioso, non? Que parecía que querían que pasara o tempo e o Celta complicarase co balón, cosa que fixo algunha vez, cometer erros en saída de balón ou faltas un pouco evitables. Pero, bueno, o Celta, a verdade é que o vin superior en cuanto a calidade, por suposto, respetando o rival que temos enfrente, que ainda quedan 90 minutos en Balaídos, pero con un 1-2 non lles vai valer este plantexamento rácano, PAOK. Ten que sair adiante e que vexamos, pois, no peor dos casos, algo semellante a segunda parte que vemos logo, non? Un PAOK máis presionado a levar iniciativa, que deixaba moitos espazos e moitos ocos que o Celta por centímetros non poido aproveitar para poñerse 0-3, o cal sería un golpe duro xa para a eliminatoria. Sí, a min gustoume moito o Celta na primeira metade, non? O plan de Giraldez saiu moi ben, o equipo estaba entonado, estaba tocando ben o balón, estaba aproveitando os espazos que deixaba o equipo grego e despois conseguiu marcar en 10 minutos 2 goles que realmente encarrilaban non só o partido, senón a eliminatoria realmente. Nesa primeira metade, o Celta gustoume ata o punto do que vimos no partido de Liga fronte ao Español. Gustoume moito como o Celta estaba a xogar esa primeira metade e despois as cousas na segunda pois cambian un pouco por diversas razóns. Imos comentalo, pero, bueno, xa vexo que por aquí temos, bueno, non sei, está aí tentando facer, pois xogando un pouco coa cámara, porque, ademais, penso que non está só simplemente o noso amigo e cofundador do VAR
Fernando Rodríguez Estevez. Non está solo, non está só, senón que está tamén, a ver se entra por aquí, está xunto con Marta e con Susi. Benvidos a este Bar Celeste Live. Imos. Aquí estamos a trocear o StreamYard facendo máis xuntando nunha súa ventana. A ver, pero que nunha cafetería e había moito son, moito ruido e tivemos que vir para a miña casa porque senón non íamos a escoitar nada. Claro, pero claro. Dese tridente, quen é Suedberg, quen é Borja Iglesias e quen é Aspas? A ver. Yo soy Ferlo. Aquí temos a Fer López. Venga, yo soy Willy. Eu soy Borja Iglesias. Como que irades, a mí me Oxe mellor Oxe Seriago é unha boa decisión. Pois sí. Bueno, o partido, pois, penso que para min tivo dúas partes bastante diferenciadas, non? O Celta na primeira metade xogou moi ben, marcou eses 2 goles que encarrelaban as cousas, e despois na segunda parte a min deume a sensación de que en troques de tentar ter o balón, tentar marcar un terceiro gol que prácticamente marcou, pero por uns centímetros non foi legal, pois na segunda metade sí que os gregos levaron máis o peso do partido. Como vistes vos este PAOK Celta? Bueno, para mí, a verdade é que foi un partido moi completo do Celta. A primeira parte, falábamos Fere máis eu, que é moi boa, non, vamos, prácticamente perfecta. 2 goles que puido ser o que máis entrase o de... Que foi? Mingueza, que tivo unha... Mingueza foi? Sempre foi un anulado. Bilio tivo unha moi clara. Tamén. Paradón do porteiro en 2 tempos. Exacto. E despois, claro, tamén falábamos nós que tamén era normal que na segunda parte eles fixeran forza para tirar para diante, perdían 2-0, era normal, e bueno, que teníamos que aguantar, non perder a espalda, e foi nun erro, non, que gañaron a espalda e aí meteron un gol que por nada, eu vendo en directo que era fora de xogo, pero bueno, despois se ponen que tirar as líneas. Non sei, pero bueno, a verdade é que se ao inicio do partido nos din que acababa 1-2, firmábamos todos. Yo creo que sí. Por suposto. Está clarísimo, un resultado moi bo, non, Susi e Fernando? Na porra do outro día foi Fer quen puso 1-2. Pois non teño aquí a anotación, pero penso que sí, penso que foi Fernando, non? Que puxo un 2. Alguén puxo un 2. Creo que foi Fernando. Identificarlo, eso. No, pero a verdade é que tiña razón Claudio na rolda de prensa cando dicía o PAOK que vai vir hoxe non é o PAOK do partido en Balaídos, na liguiña e tal. Nada que ver, é certo que é un equipo moito mellor plantado, que non se encerrou atrás ningún momento, un partido a primeira metade, a pesar de que o Celta tivo control do partido, moi dinámico, víase un PAOK que quería intentar chegar á portería, foi a primeira metade moi entretida, a mí gustoume. Foi un partido moi divertido en xeral, sobre todo se non es fan de ningún dos equipos. O estás vendo por velo, pero foi un partido con moita intensidade por parte dos dous. Eu, aínda que pode ser que na segunda parte o control fose máis dos gregos, eu penso que o Celta mereceu, si baixamos un pouco, pero o Celta mereceu gañar, porque os gregos dentro de todo tampouco tiveron claras. E o gol é un golazo que non tampouco é moi defendible. É unha xogada de inspiración deles, tal, o xogador 2 metros, que parecía un troncazo, tal, de repente saca un remate ao estilo Ibrahimovic, tal, de repente, que non, é unha mágoa, porque podíamos rematar este partido 0-2 ou 0-3, a min si, leí no chat agora que comentaban que era para mí o partido era para rematar a eliminatoria, xa, 0-3 e olvidarnos. E agora, bueno, é un resultado moi positivo, pero queda ese regusto, ¿no? Desde esa magua de esos 15 últimos minutos que non es los derradeiros
ser fácil. Ninguén dixo isto, así que... Pero está máis No. cerca que antes. No, está Sí, moito eu máis ese- preto, evidentemente, sí. Di aquí Charlie Brands, eu penso que podemos deixar a eliminatoria casi sentenciada, o gol deles deixa un gosto agridoce, eso é realmente certo, Sí. porque co 0-2, pois 2 goles de vantaxe é unha vantaxe importante, cun gol, con Sí, un, vale. 2, pois xa é menos vantaxe, pero claro, non é sair vivos do inferno grego que dicían, senón que é sair pois coa eliminatoria moi de cara, non? Entón, penso que iso sí que hai que valoralo moito, non? Un pequeno erro de marca, Sí. Radu aí non tengo nada que facer, porque o que di Joaquín foi un tremendo golazo, como enganchou Hasta creo o que la tipo toca, no este, sé. Non sei se chega a tocar, pero pero claro, era moi preto da portería, tamén a un No, tío que estaba aí, só. Era... enganchou Saca un remate. Sí, bo remate. Sí, foi un bo remate de Jeremy Jeff, o nome dese xogador que marcou o gol. Bueno, os simpáticos estes. Papadopoulos e Claro, cousas así. non había. Non había verdade aí. Vai cantera. Quero decir, di Rubén Lomba di que fixo dos comentarios, o primeiro decía que xa toca pensar no Aston Villa que aparece, bueno, calma con iso, sí. temos que gañar primeiro. Primeiro que o gañar pasar- e segundo, Sí. pois que con E que faltaban moitos xogadores, que xogar falta- todos os partidos, efectivamente. O Pau xogou sen os seus dous mellores xogadores, o sea que bueno, a cousa está moi de cara, pero porque gañamos fora de casa, fomos superiores e tal, pero bueno, eu todavía non dou claramente favorito Celta para a volta, pero cuidado. Eles levaban máis de un ano sen perder aí no seu estadio. Van 5 empates e 16 Sí. E de feito, victorias. eu vi o partido a través de Paramount Plus, só se podía ver en inglés, non en castelán, entón os comentaristas en inglés dicían que, o comentarista, que era somente un, dicía que non houbo ningún equipo español que tivese gañado É certo. no campo de Pau, que o Celta é o primeiro equipo que o fai, non? Entón, bueno, tamén hai que valorar ese tipo de cousas e pensar que era un partido difícil que o Celta conseguiu gañar e, ademais, sobre todo na primeira parte, xogando moi ben e sendo mellor co equipo rival, non? Absolutamente. Di que Cádiz é un gran resultado. Por suposto. Penso que é Por así. suposto. Sí. Sempre temos aí nunca sempre hai un case, non case. É certo que dende aí dende a era Claudio xogar en Balaídos normalmente sempre é beneficioso para o Celta, sobre todo nesta última tempada que Balaídos era como Inexpugnable. o xogar pero a priori con un 2 pinta unha eliminatoria bastante ben encamiñada, pero bueno, claro, Poden pasar moitas cousas. isto non se sabe, Claro. Que non gañamos 0-3. Que pensades do 11 que sacou Claudio Giraldez? A mí pareceume un 11 que estaba moi ben porque realmente o que di moitas veces Jorge no programa de que teñen que xogar os que están en mellor forma e os que teñen que xogar e os que teñen máis experiencia neste caso, penso que iso sí que se deu, non? Neste 11. Foi un 11 pois moi acertado por parte de Claudio Giraldez. O que se di un 11 de gala que puxemos. Eu penso que sí, creo que eu tiña as miñas dúbidas porque parece que o recambio natural para Claudio e Iago Aspas por Fer López, parece que os dous xuntos coinciden no campo, pero bueno, un 11 fantástico. Miguel Román está a facer uns partidos impresionantes. O de Miguel Román é increíble, A asistencia que lle dá a Iago Aspas no primeiro gol, vamos, non sei se achega a facer, non sei quen pode ser, achega a facer Vinicius Júnior, están falando dese pase durante un mes na tele. Ia ser moi mal, iba a decir o fai Jeremai, bueno, nada. O do Depor, nada. Tamén pode ser. Eu compro, sí. En la televisión galega estamos 3 horas falando de eso. Bueno. Claro, efectivamente, pero bueno, Jeremai polo de agora non pode facelo en Europa. Bueno, en Europa sí, Gran xogador, porque España é parte de Europa, pero non en competición europea. Pero non falemos diso, senón pois deste partido, a min gustaríame
que destacasedes algúns xogadores en particular que fixeron dende o voso punto de vista un bo partido. Eu penso que Miguel Román, como di aquí Celtoia, fixe un partido espectacular, pero en xeral na primeira metade o Celta estivo moi entonado, estivo ademais xogou como equipo, non? Que é o que a min me gusta ver que fai. Sergio Carreira. Sí, me pareció que hizo un partido muy bueno. La verdad es que se le ve cada vez mejor, cada vez más. Parece que tiene, no sé, 28 años de la edad que tiene. Y a pierna cambiada, ¿eh? Al contrario, o sea que muy meritorio, la verdad, el juego de... Jugador para que vote 10 anos no Celta. Gran xogador. Sí. Sí, cada vez Vaya. máis fiable, sí. Eu quería decir que gañamos, eu pensaba que iba a xogar Fer López, que iba a xogar Rueda, tal, pero sí, temos, é o que consigue Claudio, ¿no? Que temos que ata 15 xogadores que están moi dentro da dinámica do equipo, e ata que na segunda parte, a pesar de que o Celta xogou peor, tal, a aportación de Rueda, tal, Álvarez estivo ben hoxe tamén, Vecino, ¿no? Un par de detallitos, tal, moita veteranía, notouse, pero moi ben, de respecto ao 11, eu creo que ben, a verdade é que todos xogaron un moi bo partido, un pouco precipitación ás veces, un pouco de fallos de Borja, un pouco de Mingueza, na saída de balón, nas descargas, pero bueno, aceptables. Era o que xogaba o Celta, iba a arriscar a romper liñas cos pases, tal. Ilais creo que fixo o mellor partido do último mes, a verdade. Sí. E logo Biliut, que está moi punzante, non? Un xogador que non participa demasiado no xogo, pero cando aparece, non? Aparece con esas desmarques, con ese... No segundo gol fai un movimento moi bo para despistar o defensa e irse da marca, e está sendo moi resolutivo Biliut, o sea que ¿Quién vota de menos a Brian Zaragoza? Fer, ¿quién vota de menos a Brian Zaragoza? Ninguén. Lugo Álvarez que nos gusta, con lo cual otro que se suma a la causa. Además estábamos a comentar nos últimos programas que salvando a defensa, que era o que máis se repetía esa estructura de esos tres centrais con Starfel, Marcos Alonso e Javi Rodríguez, normalmente que era como o máis estable. Agora con este bo momento de Miguel Román e que Moriba está comezando a recuperar esas sensacións, ese Moriba o que nos tiña acostumados a todos, eu penso que probablemente sexa un poquinho ese doble pivote de referencia a partir de agora, que dais o que vai ser máis dubitativo, sexa quen vai xogar na punta de ataque, pero eu penso que estas dúas liñas tres, Conrado, deberían ser bastante agora xa non hai tanto troco nas alineacións, hai algúns fixos case sempre. Pero iso é normal, porque claro, cando van pasando os partidos, van pasando a tempada, hai partidos que teñen un carácter especial, como este, por exemplo, penso que hai xogadores que están a perfilarse como xogadores que teñen que ser, senón indiscutibles, porque prácticamente ninguén é exactamente indiscutible, pero sí moi importantes, non? No equipo. Penso que iso é algo positivo porque, por exemplo, hai xogadores que non entraron de cara neste partido, non? Fer López, por exemplo, Rueda que entrarían despois, pero na volta estarán probablemente. Dicía por aquí Rubén Lomba, en la vuelta juega Rueda porque ellos tienen que salir a marcar y dejarán espacios. Claro, eso tamén un pouco xogo, non? Hai que xogar co resultado, quero dicir que como neste partido as cousas saíron ben, pois no partido de volta haberá xogadores que non xogaron hoxe que terán a súa oportunidade, non? Sí. Bueno, temos que ver... Con una tarjeta a un lateral, creo que es, con lo cual otra baja importante. O capitán, o capitán foi amonestado, sí. Foi Sikovic que fixo aí un agarrón que non viña moi a conto e recibiu evitable e non pode xogar o partido de volta. Bueno, claro, é certo que queda un pouco ese sabor agridoce de non ser un 0-2 ou mesmo un 0-3, pero ese 1-2 é un moi bo resultado. Eu realmente, se ese 0-3 chegase a ser legal, pois realmente foi por moi pouco, pero realmente sí que eu diría que a eliminatoria estaba
totalmente sentenciada, porque con 0-3 pues, é diferente. Pero claro, de 0-3 se pasa a 1-2, entón as cousas cambian un pouco, ¿no? Claro. Foi un minutiño, ¿sí? Claro. Un minuto. Sí. A ver, sendo Celta xa sabíamos que algunha dianteira Tan fácil non vai ser. Exacto, sempre ten que ter unha complicación, non é nunca un paseo, nunca é un paseo. Aínda que o merezamos, nunca é un paseo, pero bueno, penso que o que dixen antes, que sen nos din ao principio do partido que íamos gañar un 2, por firmábamos todos. O tema, claro, que como xogamos tan ben, tivemos ocasións para acabar en 0-3 e tal, pois se queda así esa un pouco, non esa espiniña de que pena, pero bueno, está moi encaminado, eu penso, para pasar, se non ocurre nada raro e sobre todo, imagino que se aguantamos a primeiro arreón o partido que van ter eles os primeiros 20 minutos, media hora, non? Que irán a morrer, como é normal. Que aí pode ser unha moneda. Claro, porque claro, exacto. E aguantar aí, intentar marcar. A saber como saen istes, porque hoxe esperaba máis presión e parece que é un equipo que lle gusta esperar, facer partidos aí de claro, que non na volta pase non vai moito poder e tal. facer o mesmo, non? Pero eu agardaba, por exemplo, uns primeiros 25, 30 minutos de moita máis presión por parte dos gregos e non houbo tanto, non? O Celta conseguiu sair deses primeiros 20 e tantos, 30 minutos sen moito problema e xa marcou o primeiro gol e as cousas cambiaron moitísimo, non? Sí. Pero bueno, a saber, a mellor pois que non pasa nada a primeira parte e a segunda parte a poñer centros aí, que non sei, tampouco como descoñezo tanto do Pau, que xa digo, non me esperaba para nada, pero parece ser que, porque comentaba na retransmisión e tal, que o Pau xoga así, e que o Betis meteulle 2-0 o Betis xogando así, xogando a que non pasara moito na primeira parte, o que Betis se complicara a vida, tal, e pum, 2-0, e a casa. Bueno, o Gallao, hai que poñer, como ben decías, Antón, o resultado en perspectiva, un equipo en Europa League que leva un ano sen perder en casa, un 2, gran partido do Celta, e temos que estar moi contentos, non? Por nomear a xente que non, creo que o partido de Starfelt tamén foi moi bo, o partido de Javi Rodríguez cometeu un par de erros, pero tamén moi valente, con moita valentía na saída do balón. Entón, estou moi contento co partido do Celta, verdade. Refuerza el Celta, y la idea de Giraldez, tanto en resultado como en la forma en la que se consigue, fuera de casa, además. Vimos unhas dinámicas boas de un xogo bastante... Sí, a pena que non se está... Bueno, en Liga non se está traducindo en... Ya, bueno, pero bueno, puede ser peor, Danos tempo, que os resultados de Europa... Victorias. Os resultados positivos en Europa League normalmente traen boas novas para a Liga tamén. Desculpade que vos interrompo un momento porque teño que marchar, así que voume despedir porque teño que listar rápido, pero nada, que un saúdo a todos, vémonos na próxima, agora de camiño vou ir escoitando o que rematades de decir. Unha aperta, Susi, e ala Celta, grazas por pasar a este Bar Celeste Live. Unha aperta. Veña, hasta logo. Chao. Susi, Fernando, que tedes algún xogador en particular que vos gustase especialmente? Foi un partido bastante corral na primeira metade, na segunda baixouse un pouco, pero que xogadores destacaríades vos? A ver, bueno, xa dixeches a quen? A Miguel Román, dixemos a Sergio Carreira, Starfelt moi ben tamén, Willy, o dixo tamén Cunhas, non sei, todos, en xeral. Bueno, Iago tamén. Iago, claro, eso xa é. E os que saíron despois, a parte tamén moi ben. Sí. Sí, a min dos que menos me gustaron quizás sería Marcos Alonso, que non tivo para min o seu mellor partido, pero en xeral foi un bo encontro. También, yo creo, Marcos Alonso, tampoco fue el desastre que fue a lo mejor otros partidos. Yo creo que también ayudó en defensa. Sí, no, creo que sí, pero bueno, por algún xogador que non me gustou tanto. Perdeu moito balón.
porque bueno, perder sí. bastantes balóns, tivo problemas para sair co balón controlado, pero bueno, aparte diso, a min realmente pareceume que a mágoa realmente é a segunda metade, non? Unha segunda metade na que se o Celta tivese acertado a lo menos cunha das ocasións que tivo, pois podería ter realmente xa sentenciado, non? Esta eliminatoria, pero bueno, quedan 90 minutos que se xogarán a semana vindeira, non? Penso que sí. Sí. En Vigo. Es curta, sí. Sei que Fernando estará aí probablemente presente no estadio, e Marta tamén. Así que, bueno, vai ser outra das noites europeas en Balaídos. Sí. Claro. Sí, bueno, non sei se pensades que o baixón do Celta na segunda metade tivo un pouco que ver co resultado en sí ou con que o equipo local presionou máis, non? Porque sí que é certo que hai unha diferenza, non? No xogo do Celta nos primeiros 45 minutos. Eu penso que máis mérito do Pau que de mérito noso. Es que es lo normal. É o normal que les saíran, claro. Lo bueno del Celta ahí es que sabe aguantar y sabe también tener sus ocasiones. Es decir, lo que no se puede exigir, que a veces algunos lo hacen, es que los 90 minutos sean de un solo color. Claro, aguantou 35 minutos, o sea, la segunda parte 35 minutos moi ben hasta que meteron o gol, que foi 90, ¿no? Tampoco no fue un agobio, se lo decía ya marcar el partido. Tienen balón, pero no hacen jugadas. Non tiveron unas ocasións clarísimas, un asedio horroroso sobre o Raúl. Entonces, al final es dominio y es aguantar. Entonces, bueno. Que poden entrar algunhas, sí, tamén un pouco de mala sorte por la nosa parte. La clave ahí es el orden táctico. Y lo tuvo el Celta. A veces no se tiene y esta vez lo tuvo. O sea que esa es una parte del juego también, saber defender y defender sin sufrir tanto, con el balón lejos del área. Al final, que tengan posesión, si la tienen lejos y luego lo intentan con balones largos que al final se rechazan. O sea que tampoco veo ninguna... El gol que meten es un gol más mérito de ellos que otra cosa. No veo realmente una defensa que vaya a menos. Simplemente que hay fases del partido y lo importante es aguantarlo, ¿no? Como se dice. Sí, Joaquín. No, ese equipo en Celta aguantando en bloque baixo tanto tempo, eso non pasaba nunca. Pasa agora. Que defendemos moito mellor. Cometemos algún erro, sí, pero bueno, cometen todos os equipos, e que iso perfecto non se pode facer case nunca. Bueno, ia dicir que Joaquín e eu estábamos a escribir mensaxes por WhatsApp en diversas partes do partido e hubo un intre no que Joaquín estaba realmente anoxado con esas liñas de fora de todo, non? Que pasou aí, Joaquín? Parece que están mal tiradas esas liñas tamén. No, que iso, eu non sei que clase de inteligencia artificial, se teñen a ChatGPT, a Robocop, eu non sei que teñen ali, e apareceme imposible que o seu gol non fora fora de xogo. E que me parece imposible, era clarísimo. Eu pareceme que clarísimo que era fora de xogo. Que para min ten a cabeza e parte do tronco fora. Pero parece que hai un pie. Máis adiantado. Parece que hai un pie de defensa. Non sei. Que fora daquele momento eu tamén no gol de Jutgla tiran unha liña que como 50 centímetros de anchura por ali tamén. Eu non me creo nada. Nos meus libros gañamos 0-3. Non me veñan historias de bar e de historias. Un 3. Eu estaba convencida que o gol deles o ian anular. Pero convencidísimo. Eu estaba casi seguro tamén, non? E despois non foi o caso, pero de todos os xeitos máis aló, teño que dicir que máis aló desa cuestión das liñas e do VAR e tal, dende o punto de vista do manexo do partido do árbitro, o que dicía Mon no programa anterior que emitimos o martes é totalmente certo. Eu sempre estou moito máis tranquilo coas decisións dos árbitros ou polo menos co manexo do partido dos árbitros nos partidos europeos que nos partidos da Liga Española, non? Dá a sensación de que os árbitros arbitran moitísimo mellor en Europa. Mesmo algúns árbitros españois arbitran mellor cando arbitran partidos en Europa ca en España, non? Entón, bueno, sí, é certo que
que un podería pensar que pasa con esas liñas, están ben mal tiradas, etc. Pero o manexo do partido deste árbitro a min realmente gustoume moito. Bueno, pero se cometes, bueno, que iso non é culpa dele, é culpa do VAR. Se É unha cometes cuestión erros tecnolóxica, non sei. de Valero, vale, pois xa non está tamén a función. Non, claro, pero quero dicir, o traballo do propio árbitro a min pareceume moito mellor do que normalmente vemos nos partidos da Liga Española. Sí, a mí sorprendeume que estou pensando en detalles do partido e tal, porque o gol de Jutgla, bueno, o non gol de Jutgla, ben precedido dunha xogada de Hugo Álvarez, que é un remate que non é demasiado bo, pero escápase o porteiro deles non me transmeteu unha gran seguridade. Eu creo que se fósemos listos tiñamos que tirar ainda máis, porque non... Porque non, bueno, e parou moi boas, pero paradas de reflexos, ¿no? Porque non debe ser un porteiro seguro, ¿no? Ser un porteiro de reflexos, de mover o non sei, a mí iso parece unha tragada importante. E tamén os seus defensas tamén deronme a sensación de Hugo Álvarez movéndose lento, tal, con fintas que generaba moito espacio, non sei. É outro ritmo diferente, non? Logo o gol deles chapó, vamos, un golazo, pero sí, a mí tamén dame a mágoa esa porque sabendo que faltan os seus 2 mellores xogadores en ataque, pareceme que sí, que o Celta merecía un pouquiño máis. Nesa segunda parte que non fomos quen, non? De ter máis o balón, de que opción 1, non? Facer un Zagreb que non pasa absolutamente nada no partido, como fixemos na segunda parte do partido contra o Dinamo, ou de ir a por todas e ir a por o terceiro e cuarto gol e tal. Celta quedouse así un pouco en mans do rival, que tamén xoga, por suposto, pero non me deu a sensación de ser un equipo que hoxe estivese ao nivel do Celta. Por suposto, claro. Por suposto que na volta en Balaídos virán con outra actitude e verán con seus mellores xogadores, e o Celta terá que poñer esforzo, non valen historias de poñer bueno, os defensas que, digamos, os defensas non habituales, nin rotar en portería, nin historias varias, pero o Celta ten que facer un partido serio e rematar ista, e logo xa pensar no chat especulaba moito con quen vai ser o seguinte, imos paso a paso e xa veremos. Roma ou Newcastle, non é? Aston Villa ou Olympique de Lyon. Ou Lyon, se o Celta pasa. Eu penso, a mí o que me faltou un pouco na segunda metade foi un pouco máis de intensidade, non? Esa intensidade que si tivo o Celta na primeira, pois na segunda baixou un pouco. Penso que esa pode ser a lección un pouco para o partido de volta, non? Porque evidentemente o PAOK terá que vir con moita máis forza, quizáis sen algúns dos xogadores que lle faltaban hoxe, e o Celta pois terá que tirar de intensidade dese saber facer, que o Celta realmente ten, non? E sobre todo xogando na casa. Eu teño poucas dúbidas de que o Celta é favorito para pasar a seguinte rolda. Hai que xogar porque no deporte sempre pasa iso, non? Pero penso que esa idea de que na primeira metade o Celta sí que tivo intensidade, sí que tivo máis o balón, sí que fixo triangulacións, conexións, xogaba un fútbol moito máis interesante, pois iso é o que a mí me gustaría ver no partido de volta, porque penso que esa é a chave para anular a un equipo que en principio a mí me parece que está en canto a calidade, en canto a xogo un pouco por debaixo do Celta, pero claro, iso non é dabondo para pasar unha eliminatoria a 2 partidos en Europa, non? Bueno, porque nun partido poden pasar millóns de cousas, claro. Sí. Claro. Bueno, eu creo que tamén algo que pode facer moito dano o PAOK, polo menos polo que vin hoxe, é a saída de balón custalles un mundo. Cando o Celta presionaba, rifaban o balón e o perdían todo o rato. Na primeira parte, o PAOK non saíu do seu campo. Bueno, saía, non? Pero creo que non generaba ningún tipo de xogada con fluidez, que si fixo na segunda parte. Era rifar balón, xerar dende o xogo parado, pouco máis, porque esa é unha mágoa, non? De que non, bueno, tampouco fixo falta, non? Pero eu creo que nunha situación desesperada, tal, o Celta presiona e fai moito dano ao PAOK, ainda que o Celta de Giraldes, pois, o Celta as últimas tempadas, pois, quizás co Chacho presionábamos máis os 90 minutos e agora, pois, presionamos cando toca, non? Tampouco temos que desgastar a Borja e Iago
excesivamente los primeiros 30 minutos. Claro, eu penso que hai que saber ler os partidos, que Claudio en xeral os lee moi ben, e a partir de aí adaptarse ás necesidades que teño o partido da semana que ven, que eu penso que eu dicía antes que vai ser así, que vamos ter que aguantar quizás o primeiro arreón e se aguantamos intentar sair ás contras e marcar algún gol, pero bueno, quen sabe, igual saen a xogar outra cousa, que non sei, tamén pode ser... Dependerá, Marta, un pouco do que o propio Celta saia a facer, non, neste partido, porque se no partido de volta o Celta, por exemplo, quixese ter o balón, pois iso xa cambia un pouco a dinámica do encontro, non? Porque evidentemente o PAOK ten que ter o balón no partido de volta para xerar ocasións xa que sae por debaixo no marcador, non? Sí, digo que la idea de Claudio siempre es tener el balón, sea cual sea el resultado. Incluso perdiendo por un gol en los últimos minutos, el otro día el Celta demostró una calma para empatar, que es una señal de madurez, con lo cual tener el balón lo queremos tener siempre, no vamos a regalar. Creo que o Celta, ainda que non está puntuando demasiado en Liga, está chegando ao mellor nivel da tempada agora mesmo. En canto a xogo, sobre todo... En xeral, sí. Cando gañábamos, non? Pero non estamos facendo moitos puntos. É certo, sí, totalmente certo. As cousas pasan así ás veces, pois bueno, o Gallá encontramos un punto medio, non? De xogar ben, tampouco fai falta de ser unha maravilla e ao mesmo tempo, pois poder no próximo partido contra o Mallorca, pois sacar os 3 puntos para xa ter unha marxe, bueno, non pensando xa no descenso, non? Porque por sorte temos moito marxe, pero para pelexar por esa sexta praza que sería un culmen moi bo para a Liga que está facendo Celta, verdade? Bueno, nosotros aquí entonces tenemos que ir cerrando la conexión. No sé sí, porque teño aquí uns nenos pequenos que ainda non cearon. Claro. Hai escola mañá, seguramente, entón, pois, claro. Bueno, Marta, dende a súa flamante nova casa en Vigo, Fernando aí está tamén o seu carón. Moitas grazas por pasar polo Bar Celeste Live e vémonos se cadra a semana vindeira para comentar este partido un pouco máis e despois, por suposto, o que o Celta ten que xogar en Liga o domingo fronte ao Mallorca. Moi ben. Pois moitas grazas por invitarnos. Gracias, un saludo. Un saludo e a la Celta. Chao. Marta, Fer, ata vindeira. Joaquín, pois temos como uns 10-15 minutos máis antes de pechar esta emisión en directo. A mí unha cousa, Joaquín, que me gustou moito, non é que me sorprendese, pero sí que me gustou, é ver as facianas dos xogadores do Celta cando rematou o partido, que non estaban contentos coa victoria, non? Esa ambición, esa idea de poderíamos ter gañado o partido por máis goles, ter pechado a eliminatoria, iso di moito dun equipo que se sabe, que se sente nun bo momento, non? De xogo, despois da chegada de Fer López, ese tipo de cousas. Penso que iso é un signo importante e moi positivo, non? Sí, eu estou notando dúas cousas este ano. En primeiro lugar é ambición, ¿no? Porque lembro tamén partidos de rematar un que tampouco un mal resultado, xogadores pois frustrados ou xogadores pois bueno, que saben que van a gañar todos os partidos. É unha mentalidade de equipo grande, ¿no? Por suposto, sabemos o que é o Celta, ¿no? O Celta tampouco un equipo para facer os 75 puntos en Liga, chegar por decreto ás semifinais da Europa League, non? Pero un equipo que está sabendo gañar, está sabendo competir e non se contenta con medianías, con resultados mediocres. E ao mesmo tempo tamén teño que decir que vexo unha certa tranquilidade tanto, non sei se a retransmisión de Estados Unidos enfoca tamén, pero moitas veces o Celta vai perdendo, enfocan a banqueta, tal, e ao mellor está Borja Iglesias rindo, ali sentado, tal. Ella Aspas facendo bromas, o plantel. Quero decir, que creo que é un equipo que ten que era un gran defecto que eu vía, por exemplo, o Celta, pues, bueno, do infame Benítez, o Celta do Chacho, os Celtas previos a estes, que era un equipo con moita ansiedade, con moitas ganas, con moita tensión.
certo que o resultado dan tamén esa tranquilidade, non? Pero un equipo que me transmite moita máis confianza en canto a hora de manter o resultado. Non sei, Joaquín, se achacarías iso a Claudio, se achacarías iso a, pois non sei, a boa relación que pode haber entre os xogadores, non sei moi ben como ler iso, pero dende logo sí que é algo positivo, claro. Por suposto, sí. É certo que o Celta tamén é máis loado, non? Ten unha tranquilidade cando está xogando por cousas bonitas que cando xogar polo descenso é o máis terrible, non? Que existe. Tanto para eles como para nós como aficionados. Nos cantas tempadas levamos de bar? Pois máis da metade foron pelexando ata a última xornada polo descenso. Sí. E que os partidos eran... A Claudio e o seu staff. Por suposto, sí. Teñen moito mérito. Fixeron un traballo impresionante con este plantel. A verdade é que vaya que sigan e que avancemos de rondas e compitamos ata o final pola quinta, sexta plaza en Liga. Pero bueno, como decía Antón, que ti lembras, ¿no? Dos partidos cando era un suprimento isto de estamos a 4 da salvación, tal, e contra quen xogamos, e calquera equipo parecía mellor que a nós. E xogábamos cunha ansiedade, cunhas ganas aí de que ninguén, bueno, o de sempre, non? O número 10 pedía o balón, pero os demais costaba un monte. Claro. E agora vexo un ambiente moito máis discernido, un equipo que se identifica máis coa grada, que se identifica máis co que é a historia do Celta. E o gran mérito, o gran artífice desto é Claudio Giraldo. Soubo escoller os xogadores, soubo tomar o control deste equipo e a persona clara que conseguiu transformar un equipo que máis cedo que tarde ia acabar en segunda división, un equipo que está competindo en Europa e que está sendo do mellor da Liga os últimos 2 anos. Coido que é xusto dicir tamén que así como eu, pois cando vía que o xogo do Celta non me gustaba, pois criticaba o xogo do Celta e aínda podo facelo cando sexa o caso, pois sí que é certo que hai unha melloría evidente, non? Nesta parte da tempada o equipo está moitísimo máis rodado, con moita máis confianza, e penso que a tempada europea é un punto moi importante nesa confianza, non? Para min é unha mestura entre saberse pois moi fora de perigo na competición doméstica e despois estar a conseguir bons resultados en Europa, como está a ser o caso, non? Porque, claro, o Celta non se clasificou directamente, ninguén pedía iso tampouco, pero sí que pasou a seguinte rolda, a esta rolda do cao, non? A esta rolda do playoff, e agora no playoff pois está a facer un primeiro moi bo partido, e bueno, penso que esa confianza, o que eu agardo que esa confianza se traduza en inda unha melloría no xogo, non? Porque, por exemplo, o resultado é outra cousa, finalmente, non? Eu, cando falo de xogo, non necesariamente do resultado, porque o partido fronte ao Español foi un partido de magnífico xogo do Celta, e non se gañaron os 3 puntos, non? Hoxe o Celta xogou moi ben, sobre todo na primeira metade, e gañou o partido, podería telo gañado por máis, non? Entón, bueno, penso que sería interesante que esa tranquilidade, esa confianza da que ti falas, e estou de acordo con iso, se traduza pois en mellor xogo e mesmo en mellores resultados, non? Sí, eu creo que coa fichaxe invernal o xogo ten que mellorar moito. E xa mellorou moito e só ver a Fer López. A fichaxe, como ben dis, non necesariamente o mercado, senón a fichaxe en particular dese xogador. A fichaxe dese xogador que bueno, o comentamos por aquí no Bar Celeste. Eu cando vendimos a Fer López por 20 millóns, eu non vou decir, eu dixen, pois unha boa venta, porque os detalles que vin na tempada pasada indicábame que era un xogador con moitísimo potencial, pero verde. E agora 20 millóns, o dixo ano pasado, 20 millóns é pola perna dereita de Fer López. Se queren a esquerda, ten que poder duplicar. Pero bueno. Claro, pero imagino que teria sido pois ter a Fer López na primeira metade da tempada, non? O vaya. Pero bueno, iso é xogar a fútbol ficción, ahora hai que disfrutar. Claro, eso é certo. Sí. Mentre o temos hai que disfrutar. Creo que mellorou moito, aí
nos seus meses nos Wolves, vexo que mete corpo moito máis, o vexo máis... Iso que prácticamente non xogou, pero bueno. Sí. Pero mellorou aí nos entrenos, non sei que pasou. Igual el, bueno, é a progresión quizás normal dun xogador tan xove, non? Pero a verdade é que sí. Pois co número 8 en Liga, Fer López, non sei en que número ten Europa League, pero o 20 e pico de Europa League. O xogo vai mellorar moito, e vexo máis o equipo máis fresco, non? Os carrileiros están aportando moito, temos un par de recursos interesantes, parece que estamos recuperando a Jutgla, que hoxe fixo un partido moi voluntarioso. É importante teria sido ese gol de Jutgla, se non fose porque non foi legal, pero 2 partidos seguidos marcando teria sido importante para ele. Sí, dende logo. A mágoa é que, claro, li moita xente que xábase, non? Porque o gol parecía que o balón ia entrar igual, non? Non, eu penso que non entraba. Eu non o teño claro, pero moita xente estaba como botando a culpa, pero bueno, como vais? Bueno, era unha xogada prácticamente en liña. Nese intre, non? Pois mesmo se fose entrar, é difícil pensar, vou parar porque vai entrar, non? No momento é difícil facelo. No, tens que ter a cabeza moi fría e a un dianteiro ten que reaccionar rápido e chupar todos os balóns a portería, a rede. Entón, sí, vexo argumentos para confiar no Celta, ¿no? Pues agora esta eliminatoria xa está bastante ben encarrilada, como xa dicen, máximo respeto ao Pau, que concentración no próximo partido, e logo, pois eso, creo que o noso amigo Rubén era extra negativo co Aston Villa, pero bueno. Semella que hai un pequeno problema coa conexión de Joaquín, pero penso que xa está de volta. A ver, Joaquín, estás indo aí? Sí. Hola. Non, agora non eu. Estás, Joaquín, aí? Sí, non? Hola. Problemas técnicos, Joaquín, nesta emisión en directo. A ver. Pois dá a sensación de que nesta emisión non estou seguro de se hai algún problema coa conexión ou algo así. Hola, agora. Escoitadesme a min ou non? Estou só no programa. Confirmadme no chat se me escoitades. Vale, pois nada, pois Antón igual era el que tiña problema. Vou facer un par de minutiños, sei que el ten que marchar en 5 minutos, pero bueno, quería agradecer a toda a xente que ve o programa, a verdade que nos empezamos facendo este programa pois grabando vídeos e soltando rollo en directo, é moito máis divertido. Pois especulando un pouco polo chat que non sei se cortou agora. Que pensades? Que o Celta, se tiveras que poñer unha porcentaxe, que porcentaxe daría o Celta de pasar a seguinte ronda? Eu creo que estaríamos falando dun 80%, un 85%, porque, como decíamos no programa, o Pau non é un equipo que saga moi ben co balón, en Balaidos vai costar. Oi, Antón está de volta. Hola. Joaquín, estou de volta. Hubo un pequeno problema con internet aquí, vale. que se desconectou. Bueno, non sei exactamente que o que saiu o que non saiu. Por aí hai xente que di son os rapantes que se enfrían. Agora te perdemos a ti. Pero bueno, agora estamos os dous. Sí, estiven falando co chat un minutiño. Por facer tempo decía que eu creo que o Celta ten 80-85% de posibilidades de pasar contra o PAOK. Pero bueno, por facer algo de tempo, que fútbol ficción tamén isto, pero bueno. Gustaríame ver, por certo, Antón, como último detalle antes de que marches, gustaríame ver máis partidos ou máis minutos de Vecino, do centrocampista uruguayo. Sí. Pareceme moi interesante, unha alternativa moi interesante, ¿no?
no medio campo. E logo tamén de Núñez, ¿no? O lateral do Elche, que pode ser unha boa incorporación tamén. Sí, estou de acordo. Penso que é o típico partido, non? No que xogadores dese tipo de calidade, de experiencia, sobre todo, non? Como Vecino, poderían ser xogadores importantes, non? Entón, penso, dame a sensación, Joaquín, de que, por suposto, a volta de Fer López é unha cousa importante que se fixo neste inverno, pero dame a sensación de que Vecino pode ser outro xogador que pode comezar a aportar e pensando na vindeira tempada, pode ser unha incorporación importante tamén, non? Sí, pois con físico e veteranía para o medio campo. E a verdade é que eu creo que vai xogar o partido contra o Mallorca para rotar un pouco a Ilaix e Miguel se queremos que xoguen na volta contra o PAOK. Porque esa é outra cuestión que podemos tocar. Sei que tens que marchar agora. Sí, dentro duns minutos, pero bueno. Antón, se ti tiveras que rotarías no partido do fin de semana ou rotarías na volta? Tendo en conta todo o contexto, de que imos un 2 a Baleiros. Eu rotaría na fin de semana, sí. ¿Sí? Eu penso que sí. Eu rotaría na fin de semana para dar descanso a xogadores, sobre todo de experiencia, para ese partido de volta, non? Penso que o partido de Liga é importante. Penso que sen dúbida será moi necesario gañar e sacar algo positivo dese partido de Liga, pero eu neste Sintres, tendo en conta como foi o partido de ida, pese a que o Celta está por diante e vai xogar co resultado a favor dende o comezo, eu rotaría en Liga e deixaría os mellores efectivos para ese partido de volta fronte a afección na casa. Sí, penso que sería o que eu faría, pero claro, sí. non teño claro que vai facer Claudio. Ten os seus riscos, porque se palmas contra o Mallorca xa entras nunha dinámica mala, poderíamos chamar en Liga. Pero sí, eu creo que vai tocar aí unha cousiña do nivel de Aidú na zaga, Vecino no medio campo, e Jones e cosas así, que pode estar interesante de ver, pero bueno, tamén temos que tener en conta que... Pensas que... Eu penso que vai rotar, sí, seguro. Iago e Borja non van a xogar, vamos, é imposible predecir a Giraldez, pero creo que vimos ver alguna rotación en defensa, onde ese Marco sobre estar pelo shake out goal, ainda que moito, e creo que imos ver a Vecino dende o principio, a Jones, seguramente Jutla tamén de cara, e imos ver un Celta con eu agardo que 4 ou 5 cambios respecto ao partido de hoxe. Totalmente lógico. Xogar o xoves é duro, é moi duro. Sí. Porque, incluso hai moitos equipos que lastra tremendamente estos partidos dos xoves. Son a min, claro, envidio un pouco os que se meteron no top 8 só por saltarse dos partidos aí de xoves que poden perjudicar moito na Liga, pero que por suposto unha eliminatoria extra, pero é o que toca e tocará rotar en Liga, porque se pasa o mismo que fixetes en Ludogorets, pois eso é un desastre, vamos. Se perdes en Europa League, tal, agora xa sería un fracaso bastante, un golpe moi duro para a tempada, perder o partido de volta. Vale. Pois, Joaquín, tes uns 15-20 minutos? Sí, sin problema. Pois, xa que logo está a cear, vexo que está a cear, está aí a comer algunha cousa, pero quere entrar en directo. Antonio García Teijeiro, Antonio, estás aí a aproveito, estás aí a comer, Antonio. Non rapantes, pero sí hai un postre. E Antonio, eu teño que ir. Non escoita. Que non, hombre, que non. Escoita, non escoita, a ver. Un
momento, facemos que saia e a ver se Vale. Non escoitaba, decía que non escoitaba. A ver se agora está. A ver. Sí, Antonio, estás aí? Antonio, non escoita? Non escoitas? Ah, Que haces, Susi? Que haces? a ver. No, teño que sacar iso porque senón aí non sei, dá a sensación de que Antonio non está preparado. Sí. Claro, que está co yogur grego de postre, claro, esa é a cuestión. A ver se agora. Antonio, a ver, non escoita. A ver. Me oyes a mí? Me oyes a mí? Sí. Perfectamente, sí. Sí, pero ti non nos escoitas. Non oigo nada. Bueno. Ok. Pois, Joaquín, eu intenteino, porque eu teño que sair, ia deixarte aí con Antonio falando uns 20 minutos até que eu voltase, pero xa que vexo que non vai, podemos facer un intento máis, e se non é o caso, pois pechamos aquí. Pero vexo que está a ter algún problema típico do directo, non? Entón, pois non vai, penso que non vai ser posible. Por lo tanto, Joaquín, chegamos case á hora de emisión, hai que estar contentos por ese 1-2 do Celta en Grecia e agardar o partido de volta, despois dese partido de Liga o domingo, e agardar que o Celta pase a seguinte rolda e poda xogar fronte ao Lyon ou Aston Villa. Vexo que está, claro, pero el tenta entrar, pero non é quen de entrar, non? O que é unha mágoa realmente, non? Estamos aquí en directo tentando conectalo, pero dá a sensación de que non hai sorte, de que hoxe non lle está a funcionar o teléfono ou o que sexa que está a utilizar. Como sempre, Joaquín, moitas grazas por estar aí, agardámoste a vindeira semana se podes, falaremos máis deste partido e tamén do partido de Liga fronte ao Mallorca. Por suposto. Unha aperta bueno, a verdade que é unha felicidade tremenda que coa vitoria do Celta. Sei que non... Un momento, non está. No, parecía que sí, pero dá a sensación de que non. A ver agora. Unha vez máis, Antonio, escoitas? Escoitas agora, Antonio? Non? Ai, non que pena. Bueno, unha mágoa realmente. Bueno, 1-2. Non hai problema. Pois nada, Joaquín, o dito, moitas grazas e seguimos en contacto para a semana que ven e todas as que podas pasar de volta por aquí. Sí, eu creo que estas eliminatorias europeas tan avanzadas merecen un postpartido. Merecen un postpartido, pois o gallá, pois no bar celeste habitual, o martes ás 8, como sempre, non? Martes ás 8, como sempre, para falar pois tanto deste partido como do partido de Liga na casa. Por suposto. Fronte ao Mallorca. E agora que teño que sair porque senón chego tarde a recoller a miña filla. Moitas grazas a todos e a todas por estar aí. Moitas grazas, Joaquín. E bueno, imos dar ese berro celeste para rematar. Como sempre, o de sempre. A la Celta. Pois si compresa, claro.